Os mariñaos vestiron este domingo as súas mellores galas para homenaxear un dos seus persoeiros históricos máis relevantes. O Día do Mariscal Pardo de Cela tivo un ano máis como escenario de luxo, a Finca Galea. Ten moitos vestigios e, por suposto, que tuvo que haber deixado unha secuela e un impacto social dentro desta bisbarra, non solamente polo trágico da súa morte, sino por como loitou este home políticamente. Non sabemos se é un bando, se é dous bandos, pero, bueno, iso non nos importa. Que Pedro Pardo de Cera fora un home de ben é algo que neste acto non queremos plantexar. Un evento que se ven celebrando desde hai xa 12 anos pola Asociación Cultural Mundo Galea e que xurde para difundir a ruta do Mariscal no Camiño Norte, o seu paso polos concellos de Mondoñedo, Foz, Lourenzá, Alfoz e o Valadouro. Un paseo polos lugares decisivos daquela parte da historia do Reino de Galicia. Mundo de Galea, que foi unha asociación que se formou para potenciala, pois acolleu unha, como a quen dice, e entón a partir deso xa se formou a Orden do Mariscal. Este é o evento máis grande que facemos. Como é habitual, a xornada arrincou na Casa de Cultura de Alfoz coa conferencia Presenza dos Concellos da Ruta Pardo de Cela en Cuba, ofrecida por un dos investidos, Martín Fernández, e autor de varios libros sobre a emigración galega. Entón, a presencia dos emigrantes foi decisiva nestes povos, en Ferreiro Valadouro, por exemplo, ou en Sánchez do Valadouro, e un producto dun emigrante, chamado Andrés Canoura, outro emigrante do Valadouro, Joaquín Díaz Villar, foi o responsable de almacenes en Canto da Habana. Quero dicir que tuveron unha gran presencia os emigrantes alá e aquí. Pero o plato forte da celebración chega co nomeamento dos novos membros da Orde do Mariscal e donas de Isabel de Castro. Un viaxe na historia que se desenvolve o estilo da Constitución da Mesa Redonda do Rei Arturo. Invístense cabaleiros con uns atributos que é a capa e unha medalla de bronce feita por Juan Puchades, o artista Juan Puchades, que neste momento é presidente da asociación. Obxectivo? Para proclamar públicamente o recoñecemento a persoas e institucións da bisbarra que, a través do seu labor nos eidos da cultura ou a incidencia social ou empresarial na nosa sociedade, a que dá nome e prestixo, son merecentes desta distinción. Nesta ocasión foi investida como dona de Isabel de Castro, a directora do Colexio Público número 1 de Foz, polos actos culturais e sociais que ten previstos celebrar este ano o centro con motivo do seu 50 aniversario. Un premio que quero dedicar a todos os mestres, alumnos, pais e nais que co seu apoio, ideas e traballo desinteresado fixeron posible uns logros durante toda esta trayectoria de medio século de ensino público. Os homenaxeados como cabaleiros do Mariscal foron o escritor de Cangas, Martín Fernández, o artista plástico mindoniense Xosé Vizoso, Elino Rico, músico, profesor do Conservatorio de Viveiro. Neste momento vamos no número 37 de cabaleiros, e vamos no número 16 de donas. Veciños e amigos acompañaron os distinguidos nun xantar na Finca Galega, onde ademais plantaron 5 castiñeiros no emblemático Bosque do Mariscal, acto amenizado polas gaitas de Novo Lar de Ferreira. De unha forma queremos potenciar o que a xente do Valadouro dentro dos eidos industrial, comercial, cultural e tal. Son os estes persoeiros que realmente destacan e colaboran ao desenrolo da Mariña, concretamente. O grupo musical do Conservatorio de Viveiro puxo a guinda a xornada, deleitando os presentes un selecto recital. Da miña frente que eu quero pasar, que esta samba está animada.